Como preludio da fase 0, os lucenses saíron este pasado sábado ás rúas para pasear ou facer deporte individual. Un momento moi agardado, pero que coleva unha serie de limitacións. Medidas que nos resultaran máis sinxelas de respetar grazas á aplicación mide a túa saída posta en marcha pola Deputación de Lugo. Unha ferramenta sinxela e gratuita que nos permite calcularnos nosos dispositivos electrónicos a distancia que podemos percorrer dende os nosos fogares, tanto para saídas con nenos, paseos ou desplazamentos a hortas de autoconsumo. Con apenas un clic podemos ver en tempo real a nosa ubicación e o ratio dun kilómetro polo cal nos podemos mover. Pautas compartidas ademais da distancia de seguridade en toda a provincia. Non é así coas franxas horarias, xa que nos 12 municipios lucenses con máis de 5.000 habitantes debemos ter en conta unha serie de horarios estipulados polo goberno. Mentre que no resto de núcleos de poboación urbanos que non superen esa cifra, No será necesario mirar o reloj. Ahora es momento de amosar a nuestra responsabilidad y e cumplir con normas fijadas por las autoridades, aprovechando uso de aplicaciones como Mide a Tua saída.